En pleno corazón da Costa da Morte, fronte á praia da Langosteira, en Fisterra, atopamos un aloxamento único para os amantes do mar. Son as Cabanas de Fisterra, construídas hai algo máis de 2 anos ao abeiro dunha subvención dos GALP. Tras unha vida dedicada ao mar, Cayetano Insua decidiu emprender este proxecto en terra. A axuda dos fondos europeos xestionados pola Consellería do Mar permitiulle poñer en marcha, en xullo de 2018, 4 cabanas que, grazas ao éxito acadado, pronto se converteron en 6. Na actualidade, atópase inmerso nunha nova ampliación que a finais de ano permitirá ofertar 9 cabanas neste marco incomparable. Fixemos 2 anos en julio. A verdade é que estamos funcionando moi ben, mellor do que pensábamos. Empezamos con 4 cabañas, ao final acabamos con 6 e agora mesmo estamos incrementando en 3 cabañas máis, visto o resultado que está dando. Ademais da intimidade que implica o feito de estar inmersos en plena natureza, as cabanas ofrecen máis que un simple aloxamento. Actividades de mergullo, rutas guiadas ou degustacións gastronómicas para coñecer toda a tradición e cultura mariñeira da que goza este enclave privilexiado nas Rías Altas. Tamén ofertamos rutas guiadas, rutas ao Porto de Fisterra, onde podemos apreciar como se desembarca, por exemplo, o pulpo, como se vende, visita na loja, e logo tamén temos unha visita incluída na mesma ao Castillo de San Carlos, que é o Museo de Pesca. Finalizando con unha degustación gastronómica de pulpo e algas para a xente que este interesada. A pesar da caída no turismo que supuxo a irrupción do coronavirus, as Cabanas de Fisterra seguen a traballar a pleno rendemento dende que se levantou o confinamento. É que este tipo de estancias ofrecen total seguridade ao visitante, ou non ser necesario o contacto físico nin con outros hóspedes nin co persoal. A Cabanas Fisterra ofrece o que é un aloxamento distinto ao que habitualmente hai. Aquí non hai contacto físico coa xente, os check-ins fanse online. Claro, a xente busca algo onde poda estar seguro. En definitiva, a opción ideal para relaxarse e vivir o noso mar en tempos de pandemia.